Bueno, moi boas de novo. Estamos na última mesa hoxe desta nova actividade paralela da mostra denominada Crónicas do Mar, un coloquio, Crónicas do Mar. E para esta última mesa, coa temática que nos traíamos, creemos que temos un exemplo moi interesante do que foi a relación dos povos costeiros cos mamíferos mariños. En este caso, está con nós Paula Castiñeiras Iglesias, que xunto coa súa compañeira María González Figueroa, as dúas veciñas da localidade de Cea, aquí moi cerca, levaron a cabo, eran estudiantes de xornalismo en aquel momento, e levaron a cabo un exercicio de fin de carreira, por decirlo de alguna maneira, que consistiu en realizar, producir, realizar e poñer en online un documental interactivo en formato que ela vos explicará agora, que leva por título Caneliñas a Costa das Baleas. Caneliñas, como xa conocedes e ouvimos falando durante todo este tempo que estuvemos aquí, é a última a factoría de descuartizamento de baleas que funcionou en Galicia, a última que funcionou. Creo que, se non me equivoco, se non me desmentirá seguramente inmediatamente Chisco, a última balea se descuartizou no ano 83 ou 84. Da última península e de Europa tamén. Tamén, bárbaramente. Entón, quenes non a conozcan poden ir a visitala, está moi cerca, saindo do Ézaro, me parece a mão izquierda, en dirección a Fisterra, pero saindo do Ézaro, prácticamente. Non vou a decir nada máis, é mellor que conduzca todo o tema Paula Castiñeiras, a que lle agradezco que este hoxe con nós. E nada, adiante, Paula, contanos de que vai Caneliñas e ese documental interactivo. Primeiro, moitas gracias a vos por chamarnos. E nada, bueno, se non vos importa, poñome de pé, porque preparei unha pequena presentación, máis que nada, porque a idea hoxe aquí é visualizar unha parte do que é o documental interactivo, pero en sí este documental ten moito máis. Hai unha parte que é a historia lineal de Caneliñas, onde podemos ver e podemos coñecer como nace esta industria nos anos 20 de mandos dos noruegueses e como foi evolucionando ao longo do tempo hasta o 85 que pecha esta factoría. Entón, bueno, antes de empezar, queremos mostrar-vos un pequeno tráiler do que imos ver para que tamén vos fagades unha idea e así vayamos contextualizando moito máis. Os noruegueses montan unha compañía de capital mixto español porque se non tiña capital español non te daban a concesión. En aquella época, la industria ballenera era una industria muy contaminante. Bueno, y este fue el motivo, buscaban un lugar apartado donde, sin embargo, hubiera personas que pudieran trabajar y que se pudieran pagar salarios bajos. Buenos días, que tiñamos a casa, mulleres para cruzar, naquela época, se mulleres estar así, luchando por os seus direitos, non era moi normal. Os franceses están tentados absolutamente o outro. Bueno, pois isto é un pouquiño que vería sendo Caneliñas, a Costa das Baleas. Como comentaba ao principio, trátase dun documental interactivo e a diferencia que ten con un documental pois tradicional é que bueno, está volcado nunha web que se pode acceder, témola en aberto, que sería acostadasbaleas.com. Podes acceder a través de dispositivos móviles, tanto móviles como por ordenador. E, bueno, ali temos volcados moitos contidos, como vamos a ver agora. Como dicía, pois temos primeiro que se vai a topar calquera que entre na web, pois é unha pequena introdución para contextualizar a historia, cun mapa dicindo onde se atopa e unha pequena descripción do que se vai ver. Despois estarían as etapas, que é o que dicía antes, que vamos a intentar ver hoxe aquí, que sería pois da historia en sí de Caneliñas, o que aconteceu en Caneliñas, como foi esa historia, como naceu esta industria ali e como se foi desenvolvendo ao longo dos anos. Pero ademais,
temos outros apartados que nos parecían importantes, como os traballos na factoría, que é moi interesante, porque todos os protagonistas que aparecen nesta historia contan dende a súa propia perspectiva pois a que se dedicaban. Por un lado estaban as mulleres, que non se dedicaban só a unha cousa, dedicábanse a 50.000 ali dentro da factoría, e despois estaban os homes que sí que xa tiñan pois a mellor uns traballos máis fixados, como pode ser para o despezamento das baleas, outros que estaban nos buques baleiros, pois dentro podían ser mariñeiros, como podían ser cociñeiros nas cociñas dos barcos, e mesmo tamén pois biólogos, investigadores, como veremos, como é Alex Aguilar, que tamén veredes agora no documental, que é un biólogo que estivo moitos anos en Caneliñas, acabou ali ao principio estudando para acabar a súa carreira, e despois pois metido dentro do que ven sendo a autoridade que establecía as cotas unha vez que se empezou a regular moito máis este mercado, e estudando os exemplares que chegaban ali. Pero ademais de todo isto, tamén temos outros apartados, como temos unhas galerías que se poden acceder e demais, pero tamén en cada capítulo, compre dicir que cada etapa nesta historia lineal hai un apartado que pon explica, hai o vídeo que imos a ver agora, pero tamén textos que acompañan a esa etapa, non? Que complementan o que se está a dicir no vídeo, e ademais unha galería de imaxes en cada unha desas etapas que contextualiza moito mellor a historia. E por outro lado temos tamén outro apartado que decidimos chamar como máis caneliñas, porque unha das cousas particulares que tivemos neste documental é que comezamos coas redes á vez que empezamos co documental, a empezar como que en día a produción do documental. E foi un gran boom, porque nós tiñamos unha idea, tanto María, a miña compañeira, como eu somos de C, entonces nós sabíamos que en Caneliñas houve unha baleira, pero como que nunca te parabas a reparar realmente en que é unha baleira, non? Que aquí houve cetáceos, era como, sí, hai unha baleira, pero non sabías, non querías pensar en que era realmente eso, que conlevaba, non? María sí que coñecía un pouquiño máis da historia, porque a súa avoa traballou ali, que, por desgracia, morreu antes de que puidésemos facer o documental, que entón sería moi bonito que participase, pero claro, nós sabíamos que había unha historia detrás, sabíamos que había algo que contar. O que non tiñamos nin idea da magnitude de cousas que pasaron ali e de todo o que nos íbamos a encontrar agora a hora de facelo. Entón, cando empezamos co documental, a hora da grabación e da produción do mesmo, nas redes, de repente, dun día para outro, nos empezaron a seguir centos de persoas. Moita xente animándonos co tema, dicéndonos que lles parecía moi interesante, que se fixese e demais, pero tamén moita xente axudándonos, non? Eu creo que o éxito deste documental foi que coa xente coa que contactamos nos creou unha rede de contactos entre eles de máis xente que participou, que sabía do tema, que tal. Entonces, nos vimos de repente sumidas en máis dunha decena de personaxes, de persoas que ou participaron ou teñen algún tipo de vinculación co tema. Entón, claro, nos chegamos a contar a historia. Subemos toda a historia que era Caneliñas, pero nos parecía tamén moi importante outros anacos desa historia, subhistorias que naceron de aí, que tamén tiñan que ser contadas e que non quedasen aí esquecidas. Entonces, por eso, temos un apartado que é os personaxes, e cada unha das persoas que forman parte desta historia teñen un apartado persoal onde teñen unha súa foto, súa pequena descripción, e contan en primeira persoa como viviron esa época, non? Con cousas que a mellor por temas de tempo e por temas de sentido, como quen di, da historia lineal, que non podían ir nos capítulos principais, pero que sí que son interesantes de coñecer. E despois tamén temos outro apartado que sería a pegada artística, na que nós quixemos dar unha visión máis actual do concepto baleiro, non? Máis alá do que é a historia, que obviamente é unha historia sanguenta por un lado, obviamente porque se cazaban baleas,
Entón, quixemos darlle unha dimensión moito máis actual e tamén pensar máis alá do traballo que se fixo ali como tal, senón tamén pois, de que inspirou tanto a Caneliñas como tal, a factoría como tal, como o mundo das baleas en sí, a artistas da zona, e así é onde podedes encontrar a Xosé falando, a Chisco, que naquel momento pois, estaba creando aínda o seu libro, aínda non estaba rematado, e moitas outras persoas do mundo artístico que participaron e que contan dentro da súa visión pois, que é o que lles traslada a este lugar, e tamén unha visión de como está agora, porque, como veredes, pois está totalmente en ruínas, que é o que, dende a súa visión, pois se podría facer para recuperar este sitio. E nada, por último, pois un pequeno apartado sobre o proxecto para coñecer que é o que nos motivou a min e a miña compañeira María a levar a cabo o documental e pouco máis. Tamén é importante que saibades que no apartado onde están os traballos que se realizaron ali, nos fixemos unha fotogrametría que consiste... Ui, se me foi. Non sei aquí agora. Que é unha fotogrametría? Pois é unha reconstrucción, unha reconstrucción 3D que fixemos a través de fotogrametría, que son moitas fotos feitas en redondo, que fixeron posible que se fixese pois, esta reconstrucción en 3D de como está actualmente a factoría a día de hoxe, a praza de despezamento, non é todo o que está. E aí, como se ven esas imaxes que tamén foron pasando, comparando de como estaba naquel momento a factoría cando estaba en funcionamento, que temos moitas imaxes gracias a Alex Aguilar, o biólogo que vos comentaba antes, que nos permitiu pois, ter todo esta información e estas imaxes. Nada, o que vamos a ver hoxe, o que pretendemos é esta historia lineal, entón empezaremos primeiro polo capítulo da época norueguesa, veremos simplemente o vídeo, obviamente non nos adentraremos na web e tal, pero se queredes, como digo, está totalmente en aberto, entón poderedes velo e consumilo como e cando que irades. E nada, pois empezaríamos ca época norueguesa, que serían os anos 20, despois xa ata os anos 50 non volve a arrancar esa industria, que sería co nacemento de Industria Ballenera S.A. Despois serían os anos máis prósperos, onde concorren aí, pois, por un lado, a apertura ao mercado xaponés, e por outra, que nace tamén unha conciencia ecoloxista a nivel europeo, e por último, como que é o que leva a Caneliñas a pechar finalmente. Non? Simplemente para rematar, e como dicía, esta é a historia das etapas ou a historia lineal do que ali aconteceu, pero ali pasaron moitas cousas que incluso parecen como incribles, non? Para a zona na que estamos, que sempre creemos pois, que nos a Costa da Morte en sí, como unha zona rural, que sempre chegamos tarde a todo, que sempre tal, pero aquí sucederon moitísimas cousas. Por un lado, mulleres que naquel momento pois, non eran conscientes do que estaban levando a cabo, pero crearon un movimento feminista porque loitaron polos seus dereitos. Elas traballaban moito máis que os homes, traballaban moitas máis horas, e por un salario menor, obviamente, e loitaron por igualar tanto en horarios como en salario as súas condicións. Despois, por outro lado, vemos tamén, pois eso, co tema do ecoloxismo, viñeron tamén atentados. Afundiron barcos aquí. De feito, a primeira acción de Sea Shepherd, que foi unha organización ecoloxista moi potente naquel momento, a súa primeira acción en toda España foi en Corcubión, que afundiu un dos barcos baleiros que estaban ali, afundiu, meteron unha bomba, non chegou a afundilo. E despois tamén vemos outras historias moi curiosas, como vos comentaba dos personaxes, non? Pois, por exemplo, aquí aparece un dos personaxes que era o que tiña un hostal no Ézaro, e foi dos que tivo ali durante as campañas aos xaponeses aloxados, non? Para eles chegaron a ser familia, pero que nós temos a mellor a idea dos xaponeses, pois, cas súas ideas, cas súas tradicións e demais, e aquí, como podemos ver nas imaxes, totalmente integrados non nunha verbena galega, non? Entonces,
temos ese tipo de historias. Ou, por exemplo, Julio, que é este rapaz que aparece aí en color, que é o fillo do último xerente da factoría, e el creceu entre baleas, entre serras, para ele era normal, pero ahora o vemos con unha perspectiva de como ves un neno aí no medio dunha factoría e que andaba por aí libremente, non? Entón é un poquinho isto do que nos vamos a atopar e do que poderes atopar se despois queredes sumirvos un poquinho máis na historia, vale? Entón, bueno, se vos parece, comezamos a ver o primeiro capítulo e... Me gustaría que lle explicases un pouco máis... O que elas fixeron non é un documental tipo, o que se conocía antes como documental tipo, pues, como os que poñemos na mostra, ¿no? que suelen ser unha historia lineal, narrativa, que dura un tempo e que se esgota aí. No, o que fixeron Paula e María é un traballo moito máis potente, si cabe, e que está entroncando de alguna maneira a narración fílmica con a narración xornalística, o documentalismo, a construcción de novas narrativas, e todo isto está metido en un espacio web donde cualquier espectador non solamente pode ver o film, que o pode ver por trozos, sino que ademais se pode documentar sobre todo o que ali ocurriu. Por exemplo, pues, para a xente que traballamos por Álvaro Gago e outras xentes que traballamos en narrativas audiovisuais, aí hai unha cantidad de información e posibilidade de abrir vías narrativas e de contar outro tipo de historias. Por eso o que las fixeron, realmente un traballo de envergadura, o formato este, documentales interactivos, que se puxo de moda, entre comillas, fai non sei se 6, 7, 8 anos máis ou menos por aí, me parece, aproximadamente, e se empezou a facer, tamén as televisións implicaban un pouco en isto, pero ahora tamén decaeu, porque quizás non encontrou todavía o público obxectivo, pero a min me parece realmente este tipo de formatos unos traballos moi potentes e, sobre todo, non sei se decir de utilidade pública, pero casi. Quero decir, non solamente es yo te cuento esto narrativamente, sino que te ofrezco toda esta posibilidad para que tú indagues, veas, etc. Gracias, María. Efectivamente. Paula. Non sei se tedes a mellor algunha pregunta antes de empezar a ver os capítulos, ou senón despois, a medida que vayan xurdindo, tamén podemos comentar ou dicir o que queirades, vale? Entón, bueno, pois como dicía, vamos a empezar co primeiro capítulo, que é a etapa norueguesa, e comeza nos anos 20, non? Os noruegos, que teñen unha forma moi particular de traballar, como veredes, e como vades a comprobar en contraposición de como se vai desenvolver esta industria máis adiante, encontraron en Caneliñas un sitio moi singular porque eles sabían que era unha industria moi contaminante, pero Caneliñas era un sitio moi afastado, moi particular, que tiña moi bo acceso ao banco dos cetáceos e demais, entonces encontraron aí o sitio perfecto para poder montar esta industria. Tamén dicir que, bueno, a forma de traballar dos noruegos é todo o contrario á sostenibilidade. Eles veñan a un sitio, e de feito non sei a día de hoxe, pero hasta aí ben pouco, a forma de traballar é chegar a un sitio, arramplar con todo o que podían no menor tempo posible, e en canto conseguían todo o que querían, movían toda esa factoría a outro lado e así sucesivamente, non? Entón, isto é o que vamos a ver agora nesta época. Bueno, ahora baixar yo. Los noruegos empezaron en el estrecho de Gibraltar, es decir, una factoría en Algeciras primero. Pero luego también empezaron a buscar en otras zonas porque vieron que había muchas ballenas y a lo largo de la costa de Portugal y de esto, y entonces llegaron hasta Galicia, vieron que había muchas ballenas en Galicia y entonces fue cuando hicieron la factoría de Caneliñas. Eles tiñan que buscar un lugar que les fose fácil de acceso a
as vías de tránsito dos cetáceos e que puderan regresar aos barcos con eles antes da descomposición. Entón, este era un lugar que desde ese punto de vista era ideal. En aquella época, la industria ballenera era una industria muy contaminante. Esto ya había tenido experiencia en otros lugares, en Noruega y en Escocia, que si se instalaba en un lugar con mucha población, pues entraba en conflicto con la población. Entonces buscaron en la zona de Galicia, inicialmente miraron otros lugares, miraron cerca de Vigo también, en Barra, pero al final el lugar que les pareció más conveniente fue este. Bueno, y este fue el motivo, buscaban un lugar apartado donde, sin embargo, hubiera personas que pudieran trabajar y que se pudieran pagar salarios bajos. Os noruegueses montan unha compañía de capital mixto español porque se non tiñan capital español non lle daban a concesión. Entón montan compañía ballenera española, ¿no? En aquella época trabajaba allá todo el mundo. Mujeres, niños, las condiciones eran pues muy duras de trabajo. O sea, trabajaban muchas horas y además había algunos segmentos del trabajo, sobre todo la gente que trabajaba en las calderas, digamos, extrayendo el aceite, que trabajaban a unas temperaturas muy elevadas y con muchos gases, etc. Entonces, bueno, eso generó, al principio, pues esto, la gente de la zona lo aceptó y se instalaron y empezaron a trabajar, pero luego las condiciones eran tan duras que de hecho se produjo la primera huelga que hubo en la Costa de la Muerte, fue precisamente en la factoría ballenera. Hay un momento en que, bueno, toda esta bisbarra organízase políticamente, sobre todo empieza a organizarse o mar. Y hubo una huelga y tuvo que venir el gobernador civil y mediar con los trabajadores y tal y cual, porque si no todo el asunto se paraba. Pero bueno, luego se arregló, los noruegos estuvieron de acuerdo en mejorar las condiciones y luego fue funcionando bien. Y de hecho fue una zona de, digamos, la factoría fue un polo de desarrollo en la zona. La carne en aquella época prácticamente no se utilizaba porque la carne, para conservarla, es necesario la cadena de frío. Se intentó hacer carne en conserva y se intentó también salarla, pero no se halló el modo, digamos, no se llegó a hacer y entonces sí que había un consumo muy local, digamos, de las personas. De hecho, quien quisiera de la zona, tanto en Algeciras como en Caneliñas, los vecinos iban allá y pedían carne y les daban carne, pero ni la cobraban, o sea, era un regalo que se hacía, porque era una cosa que no se aprovechaba y que no tenía ningún valor. Básicamente había dos productos principales. Uno era el aceite. Antiguamente, y cuando digo antiguamente digo hasta los años 40, 50 del siglo pasado, la grasa era muy escasa. La grasa es el producto orgánico más difícil de producir, más caro de producir. Además, energéticamente es lo más importante, ¿no? En una población que come mal. Entonces, claro, el aceite tenía un valor muy alto, muy alto. Y entonces, claro, obtener aceite de ballenas pues era fácil y rendible. Luego había un segundo producto, un subproducto que era el guano, que era todos los restos de todo lo que salía de las calderas, se trituraba, se secaba, se transformaba en una harina y entonces esto servía como fertilizante y también se daba de comer a los animales. Tenía un valor más bajo, pero bueno, era un subproducto que también contribuía. Y a esto hay que añadir también, pero solamente al principio, muy al principio de la explotación, que las barbas tenían un valor. Las barbas servían para muchísimas cosas, para resortes de relojes, para hacer los amortiguadores de los carros, por ejemplo, se hacían con barbas de ballena, y por descontado, los corsés de las mujeres. El otro producto, pero esto ya no era un producto habitual, sino que era de vez en cuando un regalo que les caía, era el ámbar. El ámbar gris es un producto que en realidad es una patología del cachalote y que son unas piedras, como una especie de concreciones que se forman en el intestino del cachalote y que es una patología, es una enfermedad.
y que por este motivo solamente aparece en un cachalote de cada 100 o 200 animales. De repente aparece uno que tiene esta patología, que tiene ámbar. Y entonces el ámbar es un material que tiene un precio elevadísimo, porque tiene la capacidad de fijar los aromas, los perfumes, y entonces se utiliza, y se continúa utilizando aún hoy en día, en la perfumería de altísimo nivel. Bueno, era el método de trabajo de los gallineros de pie. Era mucho más rentable económicamente entrar en una zona, vaciar la literalmente ballenas lo más rápidamente posible, es decir, prácticamente exterminar la población, cazar al máximo todo lo que encontraban, y esto les producía unos enormes beneficios. Lógicamente también tenía un coste muy grande, porque las operaciones eran muy cortas, duraban pocos años, y entonces se tenían que ir rápidamente a otro lugar y asumir todos los costes de trasladar toda la factoría, porque claro, había que trasladar no solo los barcos, sino también las calderas, formar el personal, etc. Y eso tenía un coste muy grande, pero como los beneficios de actuar de una manera agresiva, digamos, con el recurso, eran tan elevados, les compensaba mucho. Entonces, por ejemplo, la empresa esta ballenera en los años 20 tenía beneficios anuales del 50 y del 60%, lo cual es una bestialidad, ¿no? Claro, en 3-4 años habían más que duplicado la inversión que habían hecho. Y entonces luego normalmente, como era el dinero, lo invertían en trasladarse a otro lugar. Bueno, este sería o primeiro capítulo da historia. Aquí comentar dúas cousiñas que se me olvidou dicir antes, e é que, bueno, isto é produto dun traballo de fin de máster que fixemos a miña compañeira María e eu. Entón, hai que pensar que nós isto gravamos nunhas condicións un poquinho complicadas, non? Por exemplo, temos a Alex, que lle agradecemos un montón que participase tanto de maneira activa como cedéndonos un montón do material que aquí aparece. Pero, claro, por exemplo, foi en medio da pandemia. O sea, non foi xusto no momento do confinamento total, pero prácticamente foi ao ano seguinte, cando había moitos peches perimetrais, prácticamente podías moverte do teu concello, por así decirlo. Entón, bueno, tuvemos problemas para gravar e, por exemplo, pues, con Alex, por tema de tempos e demais, non pudemos gravalo en persoa, por eso é tamén así por videochamada, non? Que é unha pena. E despois a outra puntualización é que, como vedes, chama moita atención o mellor deste capítulo que, sendo os anos 20, que haxe tanto material gráfico. E isto é unha curiosidade porque nos contou Alex que el, unha vez que rematou todo o tema de Caneliñas, el é catedrático da Universidade de Barcelona e, bueno, fixo moitas expedicións de investigación por toda Europa, e nunha delas, que era por Noruega, de casualidade, dou con familiares de xente que traballou aquí en Canelillas, dos xerentes. Entón, tivo acceso, e como comentaba tamén Xosé antes, pois ele é o que escribiu Chimán, que é un libro onde fala da pesca baleira peninsular, pero fala moito de Caneliñas. E entonces, o dar con esas persoas doulle acceso a moita documentación que eles tiñan ali guardada sobre os noruegueses e sobre Caneliñas en sí, e tiñan todas estas maravillosas fotos que podemos hoxe ver. Non sei se hai alguna pregunta ou algo, senón eu continuo. Penso que igual nos dá tempo a ver os... gracias. Recalco que eso, que todo o material que hai por detrás da... Bueno, primeiro, que non é ninguna... Non te tes que disculpar por haber entrevistado directamente en videoconferencia, porque non pasa nada, quero decir, está perfectamente justificado. No, pero bueno, telo en conta, porque tamén, obviamente, e tamén ter en conta que é un traballo académico, que é o noso
primeiro documental, por No, así aquí decirlo, non que hai ten unha- moitos erros, non, que a mellor pois a día de hoxe pois non cometeríamos. Paula e María non tiñan unha productora detrás financiando un proxecto, etcétera, etcétera. Lóxicamente, De feito, todo o contrario. Fixeron con seus propios medios e o fixeron moi ben. E sí, é de agradecer que encontrasen todo este material porque, claro, dá unha idea de que era o que pasaba ali e como estaban esos animais e esas persoas traballando ali, co cual esa fotografía documental ten un valor pois moi potente, evidentemente. Mas, poder seguir, eu creo que podemos seguir con outro capítulo máis, polo menos, eu creo que a mellor De para cuánto ver os dura? dous 10 últimos que minutos son ou os tanto? máis interesantes, Adiante. igual omitir o seguinte, que é moi cortiño, pero é unha parte da historia que en verdad pasa moi rápido, e é que cando, xa vistedes, que en apenas 3 anos eles traballaron os noruegos ali a reo, prácticamente mermando o banco de cetáceos que ali había. Entón, bueno, unha vez que ali pechan, eles tiñan a mellor unha vontade de volver nun futuro, entón deixaron un enxeñeiro ali que vivía na Meixenda, pero nada, ao final, co paso do tempo, eso foi quedando aí. Entonces, no lapso entre os anos 20 e os 50, houve varios intentos de intentar comezar con outro tipo de industria moi fallidos. Hai unha guerra civil polo medio, co cual, sea este tipo de industria como sea outra, dificultou moito os inicios, e finalmente nos 50 volve a arrancar esta industria, esta vez con capital español real, non? Que sería Industria Ballenera S.A. IPSA. Os inicios desta industria son moi complicados precisamente, vindo desta guerra civil, era moi difícil conseguir materiais para poder fabricar calquer tipo de cousa e ademais nos atopamos con un momento no que non hai xente experimentada para poder levar a cabo esta industria, entón o que se atopan cando queren coller a primeira balea que tarda unha semana en despezala e teñen que nada que despezar no medio da playa porque non son capaces de levála hasta a factoría por culpa do mal funcionamento dos materiais que eles tiñan ali, non? Entón, eso vos dá un poquinho a idea de como era aquel momento. Pero, bueno, pouco a pouco foi arrancando ata o que vamos a ver o seguinte capítulo, que xa non sería o segundo, sería o terceiro, que é onde empeza a arrancar realmente esta industria. Empezan os anos máis álxidos desta industria porque IPSA se xunta con Maso Irmáns, que era unha empresa conserveira xa moi asentada naquel momento, e tamén conflúe con un momento no que comeza a refrigeración, co cal permítelles comezar as exportacións afora, e é cando empeza aquí o mercado xaponés a adentrarse. Pero tamén entra aquí en consonancia outra vertente que sería a conciencia ecoloxista. Sobre todo polo que comentaba antes, non? O que máis estaba extendida a nivel europeo era as accións dos noruegos que chegaban a un sitio e mermaban todo ese banco de cetáceos. Entón, claro, aí empezou a nacer unha conciencia ecoloxista no resto de Europa que nada tiña que ver, pois, a mellor, co que estaba sucedendo en Caneliñas, que a pesar do que a industria en sí, que se cazaban baleas e demais, como ides ver e se vai a explicar, a intención que había en Caneliñas non era para nada o traballo que estaban facendo os noruegos, sino de intentar que houvese unha sostibilidade, non? Para eles sabían que era unha industria moi fructífera, que daba moito rendemento, entón eles non querían que acabase eso nunca, entón buscaban a maneira de que houvese, como actualmente sucede na pesca de outro tipo de especies, pois pescar, obviamente, cazar baleas, pero que houvese unha constante reconversión destes animais, non? Que houvese sostibilidade. Sí, a sostibilidade, efectivamente. Maior ou menor medida, pero sí era o que buscaban en Caneliñas en concreto. Entón, bueno. Espera, que se abriu. Perdón. No, é que de vez en cuando abre aquí un... A ver, hombre. Se non deixo o sabor mellor.
O abre con este, que non ten por que abrilo, e agora se quedou colgado aí. Hai que forzar salida. Forza a salida do... Eso é. E pongo... Sí. Sí, xa resumen a outra esa lista, así podemos ver os dous últimos, que creo que son os máis... Igual podemos baixar un poquinho, non? Creo que sí, non? O mercado xaponés entra cando Galicia adquire a capacidade de producir algo en frío, de refrigerar. Hasta entón non podía, era imposible pensar na posibilidade de un mercado tan afastado. E cando se monta sobre todo Fris en Ribeira, entra Masó, o grupo de Masó tamén monta unha empresa de congelado en Vigo. Entón, cando empezan a funcionar esas empresas, é cando se pode pensar en mandar a carne a Xapón, entre as líneas. A principios de los años 70 se empiezan a establecer relaciones con Japón, se establecen contactos con empresas japonesas, varios, Taiyo principalmente, que era una de las principales balleneras japonesas, para venderles, para exportarles productos balleneros. Y entonces, a partir del año 73-74 es cuando se empieza ya a vender, primero en pequeñas cantidades, y luego ya es cuando las empresas japonesas empiezan a enviar trabajadores japoneses para que enseñen, digamos, cómo procesar la carne, cómo la quieren ellos, cómo se hace el corte de las piezas, para que supervisen también la calidad y las condiciones de higiene. Y entonces todo esto lleva a una serie de cambios en todo el sistema de producción. Se va a hacer una vertebra y pudiendo ver aquí. Desde la última, desde el lugar no están preparados por eso, pero Macate no puede usar. Macate no lo hace de eso aquí. El negocio es que no somos confiados, no somos perfectos. Eles éramos técnicos que decían como había que facer os cortes, como había que procesarlo, porque ao fin e ao cabo eles eran os clientes e esa carne tiña que ir como eles querían. Enseñaban os japoneses e máis o encargado que tiñamos como querían que fixéramos os cortes para eles ter a carne, porque despois se rectificaban a line en Ribeira para empaquetar, para levar para o Japón. Ahora, últimamente, cando chegaron os japoneses, nós estábamos ben, porque despois deron unha orden de que nós, cando se acabara a ballena, marcháramos para casa cando os homens. E os homens, xa que se acabara todo o traballo, tampouco podían marchar. Tiñamos que axudar a nós a botar a carne no nevero, botar a facer o que fixera falta. Pero na primería pasámonos moi gordas. Traballábamos máis tempo porque nós había que pesar a carne e despois metela nas cámaras e os homens acabar de desgozala, xa limpiaban por ali un pouco as mangueiras e iso e marchaban. E nós normalmente teníamos que quedar un pouco máis para acabar de cortar a carne, ir a pesa, as cámaras, e despois había camións, tamén tiñamos que cargar a carne iban en caixas grandes, entón tiñamos que ir cargando os camións cas caixas esas a man. En primería cobraban os homens máis porque estaban as cajas. Nos estábamos, non estábamos as cajas. As cajas estaban os homens. E canto máis arribaban, máis cobraban. Pero reunións do sindicato que puseron a todos igual. E despois estábamos, cobrábamos e todos igual. E dixei, bueno, non lle gustou moito, pero que galero. Que galero. As mulleres foron as que de alguma maneira organizaron a reivindicación laboral e sindical, que era unha muller que entra moi nova, pero que entra con as ideas claras, consigue que a xente se integre, que se organice sindicalmente, e o sindicato consigue que se construa a parte de atrás os comedores, cociña, baños e lugares. A
Cando empezamos non tiñamos nin baños, nin váteres, nin donde vestirnos. Estábamos aí tras dun frachón, aí emitidas, tínhamos que andar con voluntariante. Claro, para cambiarte, despois para ires ao baño, cando estás de resto, para cambiarte, todo eso. Claro, era un agobio. Despois, puxeron, cando eu estaba, xa puxeron lavados, puxeron duchas para nos cambiar, para nos lavar. Íbamos, despois viñamos para a casa preparados. Xa non cheiraban nada, nin nada de nada. Pero nos que iban antes, cheiraban moito porque non tiñamos de base. Naquela época non penses ti que ser mulleres e estar así luchar polos teus direitos non era moi normal. Entón, a xente de aquí é moi chapada antigua e tamén custou. El sistema que tenían los balleneros de entrar en una zona, vaciarla de ballenas, cazarlo todo, sacar muchos beneficios y irse a otro lugar, claro, es todo lo contrario de lo que se predica que hay que hacer con los recursos naturales. Es lo contrario de la sostenibilidad. No hay ninguna actividad de explotación de un recurso natural que sea tan insostenible como fue la pesca de la ballena. Los ejemplos que os he puesto de explotaciones regresivas eran las que predominaron en la primera mitad del siglo XX, es decir, antes de 1950. Las empresas balleneras españolas, digamos, que aparecen a partir de la segunda etapa, a partir de los años 40, ni las del Estrecho ni las de Galicia, nunca tuvieron una vocación de irse a ningún sitio, de estar trabajando 3 o 4 años en Galicia, cargárselo todo y irse a Terranova. Esto nunca lo pensaron, esto lo hacían los noruegos. Ellos querían precisamente mantener una cosa que fuese sostenible y que les durase todos los años posibles. O sea, en ese sentido no tenían el pecado, digamos, de la insostenibilidad. Sin embargo, claro, la situación mundial iba en otra dirección. A partir de los años 60 empieza a crearse una cierta percepción, digamos, una preocupación por la conservación del entorno y del futuro de la humanidad. Pues entonces inmediatamente la pesca de la ballena se transforma en el ejemplo de lo que no hay que hacer, digamos, en el símbolo, digamos, de la mala explotación del mar, ¿no? Entonces la ballena se transforma en una bandera. Fue un poco injusto, fue injusto, digamos, con estas personas, porque en realidad se encontraron en medio de un conflicto que no tenía que ver con ellos, que se había generado en otros lugares y que sin embargo les afectaba a ellos, y fue muy injusto con ellos. Os conflitos son os de sempre, non? Que están os ecologistas que non, senón con toda a razón, que están contra a caza das baleas, porque eles consideran que corren peligro de extinción, e entón, bueno, despois por outro lado está a xente que vive de unha actividade. Os ecologistas aquí eran os enemigos. Pero bueno, é comprensible, non? Porque, a ver, eu tamén, entre comillas, un ecologista, me está a proteger a natureza. Pero ao fin e ao cabo é o teu medio de vida, é o teu traballo. Entón, digamos que eran os que che querían cerrar o teu medio de vida, non? Non querían que traballáramos. Subíanse por as paredes de arriba onde estábamos nós traballando. E os obreros aí dicíamos ao jefe, alexamos os ecologistas, porque non querían que traballáramos no Verena. El movimiento ecologista tampoco eran unas monjas de la caridad. O sea, había de todo. Había un grupo que era Greenpeace, que era una organización, digamos, agresiva desde el punto de vista de comunicación, pero que siempre descartó la violencia, siempre, Greenpeace, lo descartó explícitamente, pero en cambio bueno, tenía una fuerza, digamos, comunicativa muy importante. Y entonces, pues Greenpeace pues, estuvo interponiéndose en los barcos, impidiendo que pescasen, haciendo filmaciones y
filtrando información, etcétera, etcétera. O sea, Greenpeace fue muy activo, pero siempre sin que hubiese una violencia. Pero por otra parte, había otras organizaciones, y sobre todo una, que era Sea Shepherd, que de hecho era un ex dirigente de Greenpeace, que se había ido de Greenpeace porque pensaba que los Greenpeace eran unos blandos, y entonces ellos empezaron a hundir barcos. De hecho, pusieron el primer acto que hubo en España fue una bomba que pusieron en un ballenero en Port Unión, precisamente. Lo que pasa es que la pusieron mal, explotó y no hizo nada. O sea, pegó un susto. Además, bueno, por suerte que no hizo nada, porque si el barco se llegó a hundir, se hundieron los IPSAS, hubiera habido personas muertas, porque estaba la tripulación durmiendo a bordo. Y estaban tan tranquilos durmiendo a bordo y de repente les oyen una explosión tremenda en el barco, y entonces, bueno, todos salen ahí a ver qué ha pasado y tal y cual. Y bueno, lo que pasó es que la explosión, bueno, rompió un poco la hélice, bueno, el timón, la zona del timón y la hélice y tal y cual, pero no produjo el hundimiento del barco. Y luego finalmente llegó en los años 1980 el hundimiento de los dos IPSAS, que además que no acabó en desgracia por suerte. Sí, como souberon que íbamos a ser informar, porque salía mañana por la mañana, os amigos que vendo televisión na casa, bueno, temos que marchar mañana, e fui falar a paleta e tal, e cando ves a televisión, os balleneiros ven de Marín, con problemas bombas, a pique. Creo que había 3 aquí, son todos aí que estaban. Claro, non foi a pique, pero non foron a fondo. O sea, los 3 barcos estaban arrojados uno al lado del otro, y entonces las bombas estaban colocadas entre medio, o sea, una a cada lado o sea, del barco central, por decirlo así, ¿no? Entonces, primero explotó una, que era la que estaba más cerca del muelle, del barco que estaba más cerca del muelle. Entonces, cuando de repente lo vieron, inmediatamente subieron al lado del otro barco, del barco que estaba más para afuera, que era el IPSA 3, y lo mataron, se lo llevaron. Y entonces, cuando ya se lo acababan de llevar, explotó la segunda bomba, que estaba entre el IPSA 2 y el IPSA 3. Y si esta bomba llega a explotar cuando estaban agarrando el barco, o cuando ya estaba la tripulación a bordo del barco y el barco se hubiera hundido, pues a lo mejor se hubiera muerto alguna persona. ¿Me explico? O sea, fue una cuestión de minutos. A partir de aí sí que se fixeron as cousas un pouco máis serias, quer decir, todo pasou a restringirse máis. A entrada de xente, non deixaban sacar fotos nin ter cámara, non se pone que serían órdenes dos mandamases, o fondo acaban o pai e o tío, eran aquí uns empregados, non? Claro, un era encargado, outro levaba a parte administrativa, pero os jefes estaban na Coruña. Entón, ellos o que dixeran, palabra de Dios, tiene que ser que les mandaban. El año 1980 fue un año un poco de pánico, digamos, ¿no? Porque, claro, fue primero por el impacto emocional que era que te hubiesen puesto una bomba, ¿no? En segundo lugar, por los costes económicos enormes que tenía, pues, todo aquello. Y finalmente, entonces, lo que hizo la empresa, que fue una cosa enormemente discutida, que no quiero juzgar, no quiero ni defender, ni tampoco cuestionar, fue que dijo que había que tirar adelante la campaña como fuese, y que cazasen, y que los barcos que estuviesen en el mar, que cazasen todo lo que hubiese. ¿Qué sucedió entonces? Sucedió, primero, que la cuota de captura aquel año era de 120 animales, y prácticamente se cazaron 410 animales, ¿vale? En segundo lugar, lo que sucedió también es que como se cazaba todo, porque pues, no se respetaron las medidas, las tallas mínimas de captura. Luego esto se acabó descubriendo, porque claro, como había una vigilancia por parte de los grupos ecologistas, por ejemplo, fotografiaban los animales desde los acantilados, fotografiaban los animales que entraban en la factoría y tal, y entonces, claro, se empezaron a ver animales de pequeño tamaño, que eran infracciones, los empezaron a contar y vieron que había más animales de los que declaraba la empresa, y entonces aquí hubo mucho conflicto en el año.
Vamos un pouquiño mal de tempo. Non vamos mal de tempo se queremos poñer outra Sí, peza, non? Non sei se estamos en disposición todavía de poñer outra peza, por a nosa banda sí, podríamos que aguantarnos hasta as 2:15, se vos parece, vale? Poñemos unha peza máis, vale? A vosa decisión totalmente. Xa é o final, por así dicilo, pero como vos queirades. Sí, por favor, vamos a poñer esa peza. Bueno, pois xa para rematar, simplemente tamén unha pequena puntualización, como vos dicía, pois eso, houve tamén diferentes movimentos por aquí, ecoloxismo, feminismo, e unha das cancións que aparecen aquí, quería resaltalo máis que nada, pois tamén pola participación que houve da xente da zona, e é que onde falan as mulleres de como se organizaron para loitar polos seus dereitos. Hai unha canción aquí que é de Adara Ritman, que é de Por Elas, chámase, e que nós, cando estábamos montando o documental e demais, nos pareceu moi interesante, unha, porque era unha banda local da zona, da Costa da Morte, e dúas, porque tiña un mensaxe tamén que coincidía moito con esa parte do documental, non? Entonces falamos con ela, con Adara, a cantante principal do grupo, e lle preguntamos si nos cedería a canción para poder poñela, e, bueno, ao final falando, entre unha cousa e outra, xurdiu a oportunidade, que ides ver agora neste último capítulo, de facer unha canción orixinal para Caneliñas, para o documental, que é gracias a Pablo e a Dara, que crearon esta peza que se vai ver ao final cando os protagonistas falen un pouquiño de que opinan de que a factoría como está agora mesmo, de, bueno, como quedou en ruínas despois de moitas promesas que ides ver que se lles fixo unha vez que pechou a factoría por mandato do goberno central, pero que nunca chegaron a nada. Entón, bueno, simplemente para puntualizar e agradecer que pois, esa xente que colaborou e que participou e que nos deu pois, esta maravilla. Pois depois foi todo moi diferente. Había que coller as ballenas e canadas que deran a medida, que non queren de 18 metros para arriba. Había que calcular moi ben, por baradiato, por mellor vías algunha que parece que valía, pero por se acaso non apoiamos con mellor se non marchamos con la terra, igual aí, porque viña para decidir a Caneliñas a medir sempre, cada ballena que non se podía tocarlle, en Caneliñas sin que mediran, e viña da comandancia do Corcobión. Eu recordo que ao principio aquí cazábase de todo, o sea, cazábase cachalotes, despois os cachalotes xa os prohibiron porque era unha especie en peligro de extinción, chegou xa aquí a cazar baleia azul, que está unha especie protexidísima, e despois chegou un momento en que xa lle puxeron cupos e cuotas que non podían coller a baleia azul, os cachalotes prohibidos, entón tiñan as cuotas anuales. Ao principio creo que era libre, o sea, se cazaban 100, despois ponían un cupo anual. Podían cazar esos exemplares que a partir de ahí tienen que parar. La última etapa fue la mezcla de dos cosas. Por un lado, había el recelo por parte de los trabajadores y de la empresa hacia el movimiento ecologista, porque de alguna manera pues, había habido las bombas, los atentados, todas las manifestaciones, de alguna manera todo el mensaje negativo que se había enviado a los medios de comunicación. Entonces, claro, los trabajadores reaccionaban protegiéndose y defendiéndose, y por otra parte también en el año 82 se aprueba la moratoria que entraría en vigor a partir de 1986, en la cual se interrumpe la pesca ballenera. Entonces, claro, al principio no solo había una desconfianza y un recelo, sino que además de repente pues los trabajadores ven que su fuente de trabajo y de riqueza pues desaparecen, ¿no? Por culpa de esto. Entonces, claro, hay una reacción lógicamente negativa, digamos, en contra de esto. Hay manifestaciones por parte de los trabajadores, se juntaron unos cuantos en un barco, en uno de los barcos balleneros, creo que fue Lisa 3, y se colocaron en medio de la vía de Corcubión y pararon el motor y dijeron que estaban sin gobierno para impedir que nadie pudiera entrar en la factoría en la bahía de Corcubión. Entonces, bueno, hubo una serie de incidencias, hubo mucha discusión también entre los propios trabajadores y la dirección de la empresa y también de los sindicatos contra el ministerio, porque claro, lo que
Ministerio, que por el propio gobierno. Claro, es complicado que una empresa que funciona económicamente bien se tenga que cerrar por una decisión gubernamental, ¿vale? Entonces, claro, en estas condiciones el gobierno tiene que indemnizar, porque otra cosa es cuando la empresa se hunde por propio mal funcionamiento, ¿no? Porque no es rentable. Pero claro, si está siendo rentable, está cumpliendo las normativas, está funcionando todo bien, y de repente el Estado decide, no, pues nosotros hemos decidido que no, que esto se interrumpe, contando además con que había algunos países que no aceptaron la moratoria y que continuaron pescando. Claro, esto es una decisión del gobierno. Entonces, claro, esto genera un conflicto también con el gobierno. Si lle dera o cupo científico, por 50 ballenas acortábanos os mesmos. O final foi duro para entre compañeiros, porque ao final eu, por exemplo, non estaba de acordo con algúns do comité de empresa na forma de levar que querían que fóramos máis a Madrid e protestar máis. Protestar por o cupo científico. Entonces, eu estaba un pouco en discordes, o sea, nós tamén temos que protestar por o noso, que nos den outro traballo, que nos recoloquen. Porque se non lle queren dar as ballenas, o gobierno firmou eso, que se nos acargo de nós. Nós fomos a Madrid para que nos deran máis peixe, pero non fixemos nada. Nós íbamos facer moito, non íbamos a nada. Nós non éramos ninguén. Non protegemos nada. E despois o que acordaron facer tamén foi un fracaso. Que se firma con os sindicatos e se asina con IPSA de que o peche vai a traer, como que vai pechase, España non vai apoiar dentro do que é a moratoria que IPSA siga tendo unha cota científica, que eles cazaban para estudiar, pero tamén procesaban para que había que sacar cable, e con eso a empresa podía seguir tirando. Pero hai un momento que o goberno español decide que non. Hai un documento asinado no que a este territorio se ofrece a reconversión dos barcos baleiros en palangreños para todo isto. Unha planta de acuicultura aquí en un polígono de bateas en Muros, que é un polígono de bateas bacán, tamén é un polígono e por unha de bateas para intentar reabsorber a maior parte da mão de obra que eso non se cumple. É algo que non considerado, desentendese dos traballadores, desentendese de todo, o Estado paga máis cantidades ao final, prexudican a xente, as cantidades non recolocan, non ten capaz, como non se fai nada, non se recoloca nada. Entón, esa xente pasa para un momento durísimo, que é o momento da crisis, e o principio da democracia, que é un momento moi duro. No 85, xa che digo, entrou como se chama, moratoria internacional, entón despois tuveron aquí un pouco de mantenimiento, despois intentaron reconvertirse, construir uns barcos palangreiros que iban pescar lá ao sur, cerca da Argentina, entón facían aquí os palangres, houve así un pouco de actividade, pero non chegou a cuajar. Os últimos anos tiñamos 3 meses de paro. Cando ven o do desempleo, porque antes non había desempleo. Eu cando empecé non había. A xente que tiña edad para jubilarse, jubilouse, pero os que éramos máis novos, nada. Pecha moitísimo a industria que daba emprego a mulleres neste país. E que non teñen outro lugar ao que acudir. Os homens van a ter máis doado. As mulleres non van a ter lugar ao que acudir. Xente que xa non é ni maior ni nova. Xa está todo o mundo entre os 50 e os 60. Quen os colle? Ninguén. Son novos para ir a outro sitio, ou son demasiado vellos para ir a outro sitio, e son demasiado novos para xubilarse. Entón quedan en territorio de ninguén, con cantidades que, chegarían para un ano, pero non chegan para. Así é como está actualmente, para que os saibades. Tanta xente traballaba
Pois digo, pero... É unha pena, bueno, podían, pero claro, non fixeron a conservatoría nem nada. Aí quedou todo así. Nós non tomamos culpa. Todo en ruínas. Non se escoita moi ben. Sempre que xean puestos de traballo, o caballero era non volve. Antes se podía ir, porque como estaba en ruínas, antes estaba todo bien, claro. Asaltaba os bloques todos medios, que nin non había entonces, non había nada. Aquí con campo político chamando a tote. Entonces, aquí unha vez aquí na miña vida, gustaríame que fixeran unha piscifactoría, que fixeran algo, non que tuviera así todo arruinado. Aí, o gobierno tiña que facer aí, eu que sei, cosas como de conservas, porque si que botar para barcos, para vir camións por lá abaixo, para trabalhar aí había un sitio como non é. Pero o gobierno non está máis que por ocupar eles, que los obreros non lles dá nada. Tenemos moito por aí para todos que llevou. Mientras terminou de llenar el otro día ali ao lado, ali nunha caseta, se me dio teito, parece que non máis. Había que todo a ruína, todo se limpiar, todos os siglos. Faltaban moitas tellas, sabes, e cantos, millóns de cartos salindo de aquí, e ahora iso todo a ruína. Eu penso, personal, que se este fora en outro país, este é un momento en que xa non se pode explotar como actividade económica, pois isto se hubiera reconvertido en museo, avanzar para a vía, tamén a vía, eu creo que isto é a Carlos, porque este seguro son un montón de turismo para ver isto, porque non deixa de ser historia deste lugar. Aquí deixamos un territorio, e abandonamos en todo o estimamento, creo que un pouco que se pode dar idea do que foi. Os barbaneses foron isto, foi outro barco que nos quedaba, e os barbaneses se teñen como tu insignia, tu museo. Non sei se queres decir algo máis, Paula, pero creo que nos quedou moi claro que é Caneliñas. Que foi Caneliñas? Bueno, é un sitio que xa digo que tivo moita historia, a verdad. Pois nada, a mostra que te agradecer que trouxesedes a ti e a túa compañeira, que non pudo estar, Caneliñas a Costa das Baleas a este primeiro encontro Crónicas do Mar. E nada, isto remata ahora aquí, pero sabedes que pola tarde, a partir das 5, temos as dúas últimas sesións de competición, unhas 5 e outras 7, se non me equivoco, e posteriormente a noite temos a última longametraxe da sección Proa, moi interesante, a recomendo, que é A Balea de Lorino. A película está dirixida por o realizador polaco e que nos fala do pueblo Chukki, que todavía sobrevive, entre outras cousas, comendo baleas. Nada, moitas gracias a todos. Gracias. Pois mira. Xosé.